Alberto non o conte, pero eu vou vos contar un detalle que aconteceu os primeiros días en San Caetano. Hubo un home que chamaba e dicía: é San Caetano, mire, me pode poñer co señor Touriño? E as secretarias de Alberto lle dixeron: pero aquí xa non está o señor Touriño. E ao cabo dunha hora volveu a chamar e dixo: mire, me pode poñer co señor Touriño? E a secretaria de Alberto moi amablemente lle dixo: pero aquí xa non está o señor Touriño. E cando a cuarta ou quinta vez volveu a preguntar polo señor Touriño, moi amablemente a súa secretaria lle dixo: pero mire dunha vez, aquí está Alberto Núñez, por que pregunta tanto polo señor Touriño se xa non está? E el díxolle: porque me dá moita alegría escoitalo. Pois eso, queridos amigos. E agora resulta que fan as súas candidaturas. E as candidaturas hai que tamén cotexalas. Non é o mesmo que se presente un que outro. E na nosa candidatura van 2 europarlamentarios especialistas nos temas da pesca e nos temas do agro. E na candidatura do Partido Socialista vai un candidato. E na partida do Bloque Nacionalista Galego tamén hai un. Eu vou dicir o nombre. Se chama Oriol Junquera. Preguntaremos todos: oye, e este Oriol Junquera de onde é? De que comarca da nación galega habita? Será un fillo de Breogán? Un sobriño? Un descendente? De onde é Oriol Junquera? A que non saben de onde é Oriol Junquera. Non se preocupen. Oriol Junquera tampouco sabe o que é Galicia, ni en onde queda Ribeira, nin o que é o Barbanza. É o señor de Esquerra Republicana de Cataluña. E ese non sabe o que hai aquí, nin lle importa o que hai aquí. Se o señor Touriño acaba de recoñecer públicamente que foi engañado coas datas do AVE do ano 2012. Non foi engañado por ningún dos que estamos aquí. Non foi engañado por ningún militante, por ningún votante, nin por ningún dirixente do PP. Dixemos sempre o mesmo. E agora, cando se lle pregunta a este que dicen que é o novo líder do Partido Socialista en Galicia, que non vou a repetir o nome porque supoño que non o conoceredes, dicen: oiga, vostede con quen está de acordo? Co señor Touriño, que dice que o Partido Socialista lle engañou, ou co señor Blanco, que dice que xa todo o mundo sabía que estabanse engañando. E dice: eu estou de acordo cos dous. Home, pero como pode estar vostede de acordo cos dous? Vostede solamente está de acordo con intentar meter os paus na roda a un goberno que herdou a herencia económica máis grave da historia de Galicia. A un goberno que, cando chegou na Xunta, atopou que na Caixa faltaba o 10% do presuposto. E non son unha, nin dúas, nin tres, son 200.000 millóns de pesetas. E con 200.000 millóns de pesetas podíamos facer 5 rebaixas fiscais como as que tiñamos comprometidas no programa electoral. Con eso podíamos facer 5 rebaixas fiscais como as que tiñamos comprometidas. Novamente temos a chave da democracia. Temos outra vez a posibilidade, a través das ideas, dos principios e das conviccións. Temos outra vez a fortaleza da liberdade. Temos outra vez que proseguir, agora sí, que proseguir no cambio iniciado en Galicia e que se vai abrindo pouco a pouco unha senda de progreso e de prosperidade no resto de España. E eu vos teño que pedir agora aínda máis, só unha cousa máis. Mirade, nós, neste momento, estamos sendo observados en toda España como un pobo capaz, como un pobo adulto, como un pobo informado, como un pobo maduro, que fixo algo histórico, e por eso xa pasamos a historia da democracia. Pero ahora vos pido algo máis. Algo máis. Ahora vos pido non solamente a maioría absoluta de marzo, senón marcar un novo récord democrático. Conseguir en 90 días
dúas maiorías absolutas do Partido Popular de Galicia. O 7 de junio, outra maioría absoluta do Partido Popular de Galicia. Moitas gracias. E ánimo, adiante.